Esta noite están con nosa charanga Xacarandá, que nos vai representar unha estampa moi propia do que podía ser a cidade da Coruña. Século XIX, finais, sí, sí, principio, unha música sí. No que a xente coruñesa pasea, hai militares pola rúa e a charanga soa. E, por exemplo, podía ser así, o que vai acontecer. Totalmente, Coruña, fuximos a velo. Do século XIX. Sí, vamos sí. Alá? Parabéns, xacarandaina. Parabéns. Parabéns.